próspero ano e felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Por Dios, Pascual, para un pouco che lo pido, por favor, Ainda falta case un mes para Nadal e ti xa estás así. Pero é porque veño borracho de espírito navideño. Sí, E gin tonics, Dios mío. É que eu xa estou quentando pola banda, non ves que levo todo o ano esperando por este momento. Pois vou te pedir unha cousiña, Pascual. Cuidado, As peticións de agasallos van todas por correo. De feito, se lle podes pedir aos teus pais que che pidan o regalo, mellor. Mira. Vouche pedir, por favor, que este ano non envolvades os agasallos. Porque iso, todo ese papel, esa merda, quen a recolle? Nós. Non me parece ben. Bueno, Susa, non te queixes tanto, que pa unha noite que traballades o ano... Mira que eu foi falar, Papá Noel. Anda que... Aí está. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas do you, noche de paz. Este ano, cuidado, este ano vou celebrar o Nadal por todo lo alto. Mirade pa aí a compra que fixen, a compra que veño facer, de onde? Do Gadis. Marisco, as gallas, pero marisco de onde? Daqui, da nosa ría, da nosa costa. Hai de todo, champán, larpeiradas, o mellor produto de proximidade. En Gadis hai todo o que precisas para este Nadal. Absolutamente todo. Con estas viandas vais-me petar o bar, xa veredes. Vou guardar isto. Antes de que veña a alcaldesa, como escoitas a alcaldesa falar de marisco do Gadis, aparece a alcaldesa, lévame todo. Bótase como ojala o millo. Sábelle como as amoras. Aí ven, aí ven. Non me extraña que non haxa delincuencia entre as pazos, Tal, comandante. Placer. Venga. Placer. Aí estás a alcaldesa. Que tal, Pepe? Con chip y chop. Sí. Aí, os dous. Maravilla, Tendo un pouco para diante, porque como te botas moito para atrás, non se che ve, xa se vai. Para atrás moito. Perdón. Perdón. Perdón que cheguei un pouco tarde, pois estuve aí facendo un comercial, porque senón leva toda a pasta Roberto Vilar. Terei que aproveitar eu algo. Séntate. Xa vou. Pueblo de Traspazos, que queredes? Non, o que estou flipando que esteña traballando na basura Mónica Cruz aquí en Traspazos. Está espectacular. Se calaras, Pepe, se calaras. Que dicía? Podedesme atender, por favor? Dígalle a Chip y Chop que miran para outro lado que me despistan. Podemos pedir o que queiramos ou que? Dixen que queredes? Pero pódese pedir o que se queira. Pa que logo digades que non é boa persoa que alcaldesa. Eu nunca dixen que fora mala persoa, dixen que é moi hija de puta. Nunca dixen que fora mala persoa. É que, digoche unha cousa, non é boa persoa. As peticións a Papá Noel, isto é intrusismo laboral. Digo que queredes porque me reunistedes vos a min aquí.
Que carallo queredes? Iso é Que verdade. educación ten, que legislatura. É verdade. Esa é unha alcaldesa que lle di ao pueblo, que carallo queredes? Eso sí. Non di a verdade, di a verdade. Esta vez non organizou ela esta reunión no pabillón. Ah, no, é verdade. Que chamámonos. Convocamos os veciños. Chamámola nós, sí. Sí, sí. Pois xa podedes ser breves, porque eu traballar justame pouco. Mira, queremos unha respuesta. Por que no Concello de Traspazos aínda non hai a iluminación de Nadal cando xa está en todos os sitios? Sí. E por que aquí non? Por qué? Por qué? Ademais, que non é que non estea aprendida, é que non está nin colocada. Aí está. Exacto. Xa está no resto de concellos todos e nós estamos quedando últimos nesta carreira armamentística que se organizou a ver quen encende antes, que non encenderon nin primeiro en Vigo. Imagínate como é a cousa. Este ano non vai haber nada deso. Non, non hai ilumeado este ano. Este ano en Traspazos non vai haber Nadal. Este ano non houve Nadal en todo o ano, foi todo Djokovic. Levou todo Djokovic. Sí, sí. No, este ano Nadal, nin Alcaraz, ni nada. Levou todo Djokovic, O Pero que estou Djokovic e Pedro dicindo- Sánchez, O que estou dicindo é que este ano, neste Concello, non vai haber celebracións de Nadal. Vale, vale. Ah, por eso van así os tres. Vale, vamos directamente ao entroido. Vale, bien. Vale. Hombre, claro. A alcaldesa non Por lle eso faga vai a caso. alcaldesa Pixie Dixie. Non Claro, lle ahora faga sí. caso. Sí. Non lle Dixie, faga- Dixie. Boísima idea. Verdad? Eu estou contigo, moi Mira ben. que pelota a Tina Turner das basuras. Que non é por peloteo, que digo de verdade. É que odio traballar do lixo no Nadal, iso é horrible, todo lixo, cheira a marisco podre, un asco, iso é un asco. Pois a min jódeme moito, porque o Nadal é unha fecha moi señalada para min no almanaque. É cando de que te ríes, Chip? Digo... No. Digo que a min o Nadal é unha data moi entrañable porque é cando eu aproveito para estar cos meus. Sí. Pepe, pero se ti non tes familia, No, que teus? Cos Que meus teus? borrachos do bar. Cos meus borrachos do bar. É cando máis gastan, cando máis consumen. É para min é a mellor época. Correcto. E tú que? Quedas sin Nadal, non vai dicir nada? Se que vou dicir eu? Se son o Papá Noel de Traspazos, acabo de quedar sen chollo aquí diante de todo o Concello, que vou dicir? Efectivamente, estás despedido. Este ano non vai haber nin Papa Noel, nin Reis. Viva a República! Viva, Que viva. Bueno, sabe que lle digo á alcaldesa? Voulle dicir unha cousa. Vostede pode retirar todo o alumeado, pode retirar as panxoliñas nas rúas, pero xamais poderá quitarnos a Navidad dos nosos corazóns e das nosas casas! ¡Vivamos como gallegos! ¡Silencio! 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 Como que non podo quitar o Nadal das vosas casas? Xo quitei. Prohibín a venta de turróns no supermercado. Prohibín a venta dos adornos de Nadal nos chinos. Aquí non vai haber Nadal, estou volo dicindo. Hija de puta. Jo. Pero por qué? Porque é moito gasto, é gasto innecesario nos tempos nos que estamos de inflación e de crisis. Iso é verdade. Vale? Iso é verdade. Totalmente de acordo, estamos consumindo por encima das nosas posibilidades. Correcto. Eu en xaneiro non me apunto ao gimnasio. Acabouse. A non haber Nadal. Non me pilla. Perdón, eu teño unha pregunta. Que vai facer co presuposto asignado para as celebracións de Nadal? Eu teño outra pregunta. O municipal que está á súa dereita. O
Como se chama? Rafael. A que edad se retiran os municipales? No, pregunto. Hai unha edad para retirarse ou é hasta que morran? Claro. No, pero eu, escoita o que lle dixo Papá Noel. Que onde va? Os cartos que iban ir ao alumbrado. Xa os Onde van ir? desviei. Onde van ir eses cartos? Desviei, Where is go? Where? Desviei eses fondos para algo moito mellor. Así? Sí? Non me diga. Concierto acústico de Andy Lucas. No? Cultura. E que dixen eu? Concierto acústico de Andy Lucas. Habendo un concierto de Andy Lucas, o que che dá ganas é de coller un libro. Oh, no, é cultura. Atención, pueblo de Traspazos, Sí. porque vou a organizar o primer festival de poesía en Traspazos. Festival de poesía. É que me pareceu, mira como estou eu da medicación, que me pareceu entender poesía. Poesía. Sí. Festival de poesía. Festival de poesía. Hostia, festival de poesía. Xa non foi no Festival de Ortigueira, imagínate no Festival de poesía. Festival. O festival de poesía vaise chamar Inversos. Como? Inversos. Versos de versos, Sí, de sí. poesía, e de que estamos in. Estades. O nombre, puxenllo eu. Hombre, claro. Inversos. Precioso. Está increíble, mira, Precioso. unha idea espectacular, alcalde. Ustedes sí que está inversa, señoría. O festival consistirá en que cada día veña un famoso a Sí. recitar unha poesía en galego. Oh, que bonito. Como fixeron na Coruña con Viggo Mortensen. Pero foi na Coruña ou en Vigo? Maldense. Foi na Coruña. Ah. Viggo Mortensen, o actor este del Señor de los Anillos, que veu... Non vos dades conta? Se non, é que nós non vemos outra cousa na televisión que nos seña poesía. Bueno. Vámolo ver, entón. A ver, vámonos ver. Pulite pouco a pouco, recoñecendo a tua boca, fundindo no teu ollo, envolto de novo, sendo nós. Poesía non sei se a levan gallega ora licor cafeto, bueno, cando chegou aí. Ese xa lle dixo é hora, mi. Hombre, vamos máis. Vaya Festival de poesía, o sea, non se me pode ocurrir nada peor. A ver, a música tamén. A ver, hombre, bueno, hai música. Hai música. Panorama ou como dominicano? A ver, a música que será unha zanfona. Unha? Zanfona. Unha zanfona. Aí está. Vexo que da zanfolla tamén conozo licor café. Hostia, veos arriba, Oh! Non lle acerquen un micrófono. Para empezar este primeiro día de Porque Inversos... vai ser varios días. Sí, bueno. festival. É que a poesía 3 ou 4 días non che chega a nada. Efectivamente, Sí, sí. vamos a ter con nós a mellor actriz do mundo. Ah, Belén Esteban. No. A Meryl Streep. Meryl Streep.
Meryl Streep. Meryl Streep, Meryl Streep. a de 101 dálmatas. No, esa es Sybil Shepherd. Que Sibyl? No. No, Sibyl Shepherd, ese é de El cartero llama. ese Sigourney Weaver. No, Lina Morgan Sigourney Freeman. Weaver. Ese Winnie the Pooh. Sigourney Weaver. Que no. Bueno, que máis dá? Sigourney Weaver. Que máis dá? Que máis dá? Esa é Sigourney Weaver. Que máis dá? É unha actriz de puta Pero- madre e punto final. Eso sí que é poesía. Eso é poesía. Eso. Perdón. Vaya cuadro que hay ahora mismo, vaya cuadro flamenco. Chip. Ay, tú ríes. Ay, Chip rise. Pois atención, por favor. Díganlo a Zanfolla que en principio non ten que falar. Pero se queren dicir algo, que o apunten nunha libreta xa lemos. Bueno, Pois atención. seriedade que ven a poesía. Pueblo de Traspazos, atención porque... ¡Que pase Meryl Streep! Sí que é a 200 dálmatas ao final. Xa arrancou o vello, ainda non era. Arrastrache lo cupo las pallas e fichela a cama non chan. E mollache la berberechiña que tiñas sequiña do pran. Una bella no tempo. Un aplauso para o Benedetto. Deixa un momento, un momento. É que aquí estaba fallando... Chip, ven para aquí, Chip. Ven para aquí. Chip, ven para aquí. Estaba fallando a música, perdón que me non fallou. Chip, ven. Varlle dando aquí a roda cando che diga ela, vale? Cando che diga ela, darlle a roda, vale? Perdón, vamos. Ahora sí, vamos alá. Una bella no tempo dos mouros fixo da cona unha praza de touros. Ese fixo ver na cona da bella non manda ninguén. Gracias, gracias, gracias. Que tal? Que tal? Eu... Fíxose-me un pouco larga. Pero... Eu dos recitales de poesía que estuve eu, entre os 50 primeiros, sin ninguna duda. A nivel emoción, todo o folclore que lle meten, eso é... Non lle faga caso, a alcaldesa estuvo moi ben, moi ben. Unha No, mierda. Susana, ten razón Pepe. Ten razón Pepe, isto foi unha mierda. Vamos a celebrar o Nadal en Traspazos como se fixo toda a vida. Música e luz!